E digo é moi heavy o que vamos facer porque vamos falar como a personas normales. Venga. Pero falar. Eu viña pensando, onde está a mona que hai que pintar? No. Apetéceme facer unha locura que é falar contigo. Unha, porque tes moitas cousas da que falar, e outra porque sei que vas falar. Últimamente a xente fala, cando vai ás entrevistas, comentábamos agora, vai con un pouco de medo, ai, non vou dicir isto porque ao mellor se molestan estes, ai, non vou dicir isto porque ao mellor se molestan os outros. Vamos falar do que nos día a gana, meternos con que nos día a gana, con Feijóo, con Rajoy, con que enseña, dalle pa diante, listo, máquina, xa está. Pareceche? A mí pareceme ben, todo o que faga Primeira cousa. Robert, e eu sei para responder que non estou tan seguro de que seiba. Estou flipado con unha cousa, Fernando. A ver. O de Julio Iglesias. Julio Iglesias é o padriño dun fillo teu. Julio Iglesias é padriño do meu fillo. Do teu fillo Fernando. Do meu fillo Fernando, efectivamente. Aí o estamos vendo, por certo, mira o titular que di. Este é Fernando Ónega, o guapo irmán de Sonsoles. Como se Sonsoles fora feo. O guapo irmán. É o guapo irmán. É un chaval, cantos anos ten? Ten 20 anos. É guapísimo, eh? Bueno, que se parece moito á madre, o que pasa? Ten que a quen parecerse, Si pareces a madre, pareces a mai máis que a min. Digo isto porque a mai está llovendo. Vale. Contame, por que Julio Iglesias é padriño do teu fillo? Pois porque somos amigos. Pero amigos, no, tens que ser moi amigos. Bastante amigos, sí, bastante amigos, porque unha vez non tiñamos aínda este fillo, Julio Iglesias invitounos a un viño e dixo, con este viño vas quedar embarazada, lle dice a miña muller. Que tío? E lo sabes, se faltou dicir, e lo sabes. E lo sabes. Entón, xa non quedaba máis remedio que fora o padriño. Porque, despois de anuncialo, o peligroso sería que fora o pai. Pero é padriño... Pero é padriño de verdade ser padriño, porque hoxe precisamente saleu a lista esta Forbes dos máis ricos do mundo e salía Julio Iglesias con 700 millóns de dólares. Moito baixo. Pero quero dicir, é padriño de verdade que chama, preocúpase polo afillado, sempre. dáballe a paga cando era pequeno. Fíxolle regalos, paga non, porque, bueno, baixando a 700 millóns non está en condicións de facer paga por... E como está Julio Iglesias? Tú sabes como está agora mesmo? Non o vi físicamente, falo con el, está de cabeza perfectamente, el ten un problema de mobilidade que arrastra desde fai... É que hai pouco se rumoreou que estaba mal. Sí, rumoreouse, inmediatamente falei con el, a resposta dele é, parece que me queren matar. Isto foi hai pouco, este brao? Sí, en torno a este brao, sí, en torno a este brao. Pero el está perfectamente de cabeza, polo que podo falar con el, está magnífico. E el confesa que está magnífico. Sí. E eu que che podo decir? Tú sabes que ti unha vez a min fixécheme unha putada moi grande co de Julio Iglesias sin enterarte tú? Eu? E nunca che contei, vou che contar agora. Conta. Un día estábamos nunha gala a favor, para luchar contra o cancro na illa da Toxa. Sabes que hai unha gala que fan Eurostar, os hoteles, unha gala para a Asociación Española contra o Cancro. E eu, casualmente, estaban por ali tomando algún pincho e estaba eu... estabas tú con Feijóo. Estabas ali falando, non sei que tal, e eu entrei por ali para molestar, non máis. Entrei por ali para molestar, non sei que, e non sei como sale o tema de Julio Iglesias. E eu, para traer a Julio Iglesias a Land Rover, sempre chamaba a súa casa a Punta Cana dicindo que era de parte do presidente da Xunta, para que me colleran o teléfono. Isto debe ser un delito, pero eu facía así directo. Oye, por que non te presentas ese concurso que tes de parecidos aquí no programa? Porque me pareceu ben. Bueno, eu cando di, son o presidente da Xunta... Claro, eu chamaba a Punta Cana a casa de Julio Iglesias e dicía está Julio Iglesias, son o presidente da Xunta. E entonces non me pasaban casi nunca, pero dicía eso. E chego aquel día que estabas tú, e non sei como sale o tema de Julio Iglesias, e dice Feijóo. No, dice Feijóo a ti.
Claro, por eso tú eres amigo de Julio Iglesias. Dixe Feijóo a ti, por certo, que tal está Julio? E dices tú, diante de mí, dices tú, dime tú que dices que non paras de chamalo. E eu... Esa é unha indiscreción propia de Robert, precedida dunha indiscreción impropia de min. Falamos antes de Fernando, que o teu fillo Fernando non se dedica a isto da comunicación. Non, está estudiando ingeniería informática en inglés. Eso non creo que exista. Sí. El ten uns papeliños... Que te leve donde é o sitio. Que te leve donde... Xa fun. A ti... Xa fun e paguei a matrícula. Vale. 1.400 euros na Universidade Pública. A ti gustaría ter unha filla que fora xornalista? Teño dúas. Gustárame ou non, teño dúas. Que me vas facer? Pero cando eran pequenas, dicías tú, ojalá señan ou non? Xa sei por onde vas. Cando a primeira di que quere estudiar xornalismo, digo, ai, que ben. Cando a segunda di que quere estudiar xornalismo, eu digo, joder, xa somos 2, 3, nunha casa é moito. Entón dixen que non. Chamaronme do colexio e dixeronme, pensamos que lle está creando vostede un trauma á súa filla, porque llevemos condicións de ser xornalista e opinamos que debe ser xornalista. Lo que ustedes digan, señores, ustedes mandan. Mandan máis que a Robert, esos. Estudiou periodismo. Bueno, non lle vai mal. Vai moi ben. Non lle vai mal. Está aí facendo un programa na televisión. E digo digo eu que eu sei, en Antena 3 non é fácil triunfar, Ai, isto de... Gracias polos ánimos. Bueno, tú sabes, a ver, tú eres de Pol é en Lugo, non? É un puebliño de Lugo. Tú naciche en Pol. Sí, nací no concello de Pol de Lugo. De Pol, de pequeniño. O meu pobo chamase Mosteiro. Que ten que ver unha vaca que se chamaba Capitana na túa vida? A vaca Capitana era a vaca reina da miña casa, reiña da miña casa. Tiñades vacas na casa? Tiñamos vacas, sí, había unha ganadería dependía do ano, 4 ou 5 vacas. A leiteira era Capitana. Miña mai levantábase a mochila todos os días ás 5 da mañá. E gracias á Capitana eu estudiei, gracias á leite que deu a Capitana. Que fuerte. A leite... O leite que deu a Capitana e unha beca que tuve. Eu estudiei sempre con beca. E saliche da aldea. Eu da aldea sempre, eu son dunha aldea tamén moi pequeniña e tal. A mí sempre me parece que os que nacemos... O meu pueblo non é unha aldea, é unha vila. A vila Mosteiro. En Pol. Pol. Porque é a capitalidade do concello, digamos. É a capitalidade do concello. Ou sea, o concello chamase Pol. Pero vas conocer tú Pol mellor que a mí? Sí. Penso que sí. Vale. Entón, pero tú naciche cantos erades no pueblo? Daquela, pois andaríamos polos 100, máis ou menos, habitantes. Eu sempre tiña como a sensación de que os que tivemos a sorte de nacer na aldea temos máis ventaxe que os que naceron na cidade. Teño esa sensación, tampouco digo así moito porque parece que non é que señamos máis ni menos. Tú non eres máis ou menos por onde nazcas, evidente. Temos unha ventaxe sobre das cidades que tuvemos a oportunidade de muxir as vacas e na cidade non a teñen. Sí, eu non muxín vacas. Ahora, estou falando contigo, un dos grandes xornalistas deste país, con premios Ondas, moitísimos premios, unha trayectoria moi longa, e tamén me dou conta que pode haber xente que non está vendo agora, pola súa idade ou millor, que non conozca moito a túa trayectoria ou que non sepa aquelo de Adolfo Suárez. Tú fuche, a ver se o digo ben, xefe do gabinete de prensa de Adolfo Suárez.
técnicamente chamábase director de prensa de la presidencia del gobierno. Pues efectivamente con Adolfo Suárez. Efectivamente dixeron mal. No, bueno, entendemos. Pero isto, e tú creache a frase puedo prometer e prometo, que foi un gran eslogan de Adolfo Suárez naquela época. Vamos a ver, os discursos son de que nos pronuncia. Despois hai xente que escribe discursos por encargo. E eu escribinlle moitos discursos a Suárez. Ese non foi o máis importante que lle escribín, pero foi o máis sonoro, porque hai que ter moitos huevos para dicir nun discurso 7 veces puedo prometer e prometo. E iso é o que fixo Suárez aquel día, a partir dunha música que eu lle puxen nun papel. A partir dicío sempre. Sempre dicía, puedo prometer e prometo. 7 veces no mesmo discurso. E todo o que prometeu naquele discurso cumpliu-no ao ser presidente do goberno electo. Claro, ti coñeciche... Estaba pensando, ti coñeciche a Adolfo Suárez. Entendo que coñeciche a todos os presidentes de goberno. Sí, a todos, sí. Non sei se traballache con eles... No, traballei solamente con Suárez. Pero coñeciche a todos os presidentes. A todos. A xente moi importante, evidentemente. Sí. Porque eu estou pensando agora que este brao, cando veio, por exemplo, o rei emérito a Sanxenxo, foras ti o que dera a noticia de que iba a vir. Sí. Que ti que che dixo que iba a vir o rei? Pois a única persoa que me poda dar a noticia de que ven chámase Xoan Carlos. Pero chamoute el en plan... Bueno, eu teño o teléfono del. Teño o teléfono del, falo con el cando quero, e debo dicir unha cousa. Cando non pode coller o teléfono, contesta inmediatamente. Tu tes o móvil do rei? Sí. Non che vou dar. Non é por nada, pero neste aparatiño que teño aquí... Te lo oí? No, si teño Non aquí. quites que che roubo, Este aparatiño ten unha das mellores axendas que hai neste país. E isto de Julio Iglesias? Sí, claro. Pero de Julio Iglesias, por ejemplo, tú podes mandar un WhatsApp ahora mismo? Sí. No. Sí, No. hombre. Hombre. No. A ver, di. Mándalle un WhatsApp, dille que estás en Land Rover. Cuidado que a cámara non vai a salir un número, Ostras, sí que... Sí, no. Quita. Mándalle un WhatsApp a Julio Iglesias, dille que estás con Roberto Vilar. A ver se se acorda de mí. Ah, Espera, que hora é? No, é cedo, en Punta Cana, son as 6 da tarde. 6 da tarde, sí. Sí, que ten un plato de miña nai de tortilla. Sí. Sabes esa historia, non? No. Cando entrevistei a Julio Iglesias, miña nai fixe unha tortilla, trouxe a tortilla. E o tío levou a tortilla, pero o plato era dunha veciña de miña nai. E hai que devolverlle o plato. Que fuerte, O sea, tes o móvil de Julio Iglesias, do rei emérito, E non che digo máis. de Maluma. No, de Maluma non. Ni siquiera do que se parece a Maluma. Interésame unha cousa, tú deixaxe a radio ahora, Sí. despois de 43 anos, pode ser? Bueno, moitos anos. Medio século, polo menos. Isto me fai pensar a min no tema da xubilación, desto de traballar. Tú deixaxe unha frase, que creo que é unha canción de Julio Iglesias tamén, que cando te retirache da radio, dixeche, se me olvidó vivir. Dixeche, Me olvidé de vivir. me olvidé de vivir, que é o tema da canción de Julio Iglesias. Exacto. Eso que quere decir exactamente? Pois iso quere dicir que a radio é moi esclava. Eu estaba facendo un Onda Cero un comentario ás 7:10 da mañá, outro ás 8:30 da mañá e outro ás 11:25 da noite. E no medio, pola mañá, facía un comentario na Radio Galega en galego, todos os días. Que supoñía eso?
que erguerme todos os días ás 4 da mañá. Que? Sí, señor, ás 4 da mañá. Levantar ás 4 da mañá. Existen ás 4 da mañá, e dou fe. Estáme costando moito traballo non despertarme agora, que levo xa 2 meses fora dese horario, non despertarme ás 4. Iso significaba, o peor non é levantarse ás 4, que ás 4 da mañá os paxariños cantar. O fodido é deitarse todos os días ás 9:30 da noite, despois do telediario. O fodido é que levaba como 30 anos sin sair a cear ca miña muller en día da semana. O fodido é que eu non sei o que era unha ponte. O fodido é que hoxe, que estou aquí, estaría mirando e dicindo, joe, quedanme 3 horas e media para erguerme. Vale, pero non me vale, porque dices... Entonces, estar metido nesa dinámica é esquecerse de vivir. Claro, pero entonces o que facías non era vivir? Era vivir dunha forma axeirada. Era vivir sin disfrutar a vida. Era vivir co complexo de ser un adicto ao traballo. E agora vivo un pouco mellor. Metenme noutros líos. Co que está dicindo aí, me ven á cabeza Iñaki Gabilondo, o gran Iñaki Gabilondo, tamén que traballou moitísimo toda a vida, e escoitei unha entrevista hai pouco que ele dicía unha cousa que me pareceu terrífica. Ele dicía, se soupera o que sei agora, o que me perdín das miñas fillas, da miña familia e todo, non saliría da casa nin a comprar o pan. Me parece terrible, que é como que tens esa sensación de que estuveche traballando sin facer outra cousa máis que traballar e que te perdiche. Tú tes esa sensación? Sobre todo cando, hoxe que día é 3, estamos xa no día 4, e mañá é día 5. Mañá hai un señor vestido de negro que entra na miña conta corrente e cobra o segundo prazo da renta. E nese día que me deixa a cero, digo, joder, e para isto traballei todo o ano? Claro, para disfrutar. Teño agora unha sensación que a sentín cando baixei esas escaleiras. O outro día José Sacristán, dicía en El Hormiguero, falando dos anos, dicía, yo noto los años al bajar la escalera. Dice, al subirla no, pero al bajarla noto los años. Necesito agarrarme porque me da la impresión de que voy a caer. Y ahora al verme ahí en esa escalera digo, Sacristán, ayúdame. Porque esto, tú eres un chaval ainda, pero esto de ser mayor, que é exactamente? Que é? Que é? En que consiste? É que eu non me considero maior. Non, digo que se chama ir facéndose, non, e vai pasando. Que pasa exactamente? Pois que os fillos medran, por unha parte, as que empezaron a traballar xa non me costan cartos. Hai unha cousa que chaman xubilación, non sei o que. Non sei o que. Eu son autónomo, intentei xubilarme fai 2 anos por un problema que tuve. Estuve xubilado 2 meses e quedábame unha pensión que non vou dicir canto era porque me dá vergonza. Non polo grande, senón polo pequena. E iso é ser maior. Agora, se preguntas, tes máis potencia sexual que antes? Pois non. Tampouco menos, Fernando Onegal lidera agora mesmo un proxecto que a mí me parece moi interesante que se chama 65 e máis, 65 e máis, que é como un xornal digital, 65 e máis, así podedes atopar. Entendo que é un xornal digital especialmente dedicado a xente que ten máis de 65 anos, é así? É así. Vamos, esa é a idea inicial, pero estamos notando que o meirande número de lectores que temos hoxe é de 55 anos.
E eu digo, por que un periódico que se chama 65 e máis ten lectores de 55? Porque teñen medo a non cobrar a pensión. Iso é o que está pasando. Xa que me preguntas, pois é un proxecto no que estou auténticamente apasionado. Que dedicas máis tempo agora? Dedícolle bastante tempo, pero sobre todo dedícolle moita ilusión, porque hai 3 revolucións no mundo. Unha, a que vai traer o cambio climático. 2, a geopolítica, a ver que pasa ca guerra de Ucrania, con China, todo iso. E o envellecemento da poboación. Aí vou. Porque a mí da xente maior, eu teño un amigo que é fandiño, que tamén en Galicia está facendo cousas moi interesantes nesto da xente de máis de 65 anos, me dá a sensación de que a xente maior facemos unha cousa que eu creo que non está ben, que é que, dicimos ya a xente maior, ademais de 70 anos ou 75, facede cousas, non estedes quietos, facede cousas, pero facedes entre vós, non nos molestedes aos outros, aos guais, aos novos que estamos por aquí, e nos estamos perdendo a interxeneracionalidade, interactuar entre nós. Estáse perdendo unha cantidade de talento tremendo. Hai un fenómeno que se chama edadismo, que é privilexiar os novos polo mero feito de ser novos. E non é verdade. Contratan os novos porque cobran menos cos meirandes. Exclusivamente. É dicir, un señor que leva 10 trienios nunha empresa ou na administración pública cobra moito máis que un rapaz que acaba de acabar, e o que están maltratando, porque ser mileurista hoxe xa é ser rico, están contratando por debaixo dos 1.000 euros. Non te despistes do WhatsApp. Non. Deu unha hora á cabeza outra vez teu colega Iñaki Gabilondo, que está facendo un programa nunha cadena de pago que se chama Que é España? Sí. Que diablos é España? Que diablos é España? Non vi un cacho, non deron chegada a ninguna conclusión. Máis difícil sería aínda que é Galicia. Ou igual de difícil. No, Galicia está bastante máis clara que España. Ah, sí? Sí. Sí, porque Galicia non ten o País Vasco, nin ten Cataluña. O sea que... Pero ten os galegos, que somos bastante... Sí, no, sobre todo estamos os de Lugo, que manda carallo. Dice un amigo meu, Galicia sería un gran país se non fora polos gallegos. Sí, señor. Decía un premio Nobel, non me vou lembrar da frase, pero era así que... o que distingue os galegos... Eso teño que ler aquí. Pensei que era o Julio Iglesias, que escribira. No, ainda non. Tío, Ainda. Que tío? Está escribindo Fernando Óniga, púdolle pasar algo ao seu afillao e o tío ni contesta ni nada. Dice, con los gallegos... Mierda, xa se me perdeu. Con los gallegos ya se sabe que nunca se sabe. Ah, pues está moi ben definido. Claro. Eso é de García Márquez, que tiña unha avoa que era galega e que lle contaba historias de Galicia que García Márquez puxo en Colombia. Ahora que me acordei de Julio Iglesias, claro, tú conociche todo... Cal é a persona que conociche tú que máis che flipou en plan, guau? Pois claro, tú conociche, xa dixeche tú, tes unha agenda aí espectacular. Hai unha persona que che impresionara sobre todo? Sí. Aunque seña político, vale igual. No, a miña muller. Por eso me casei con ela. Acábalo de facer moi ben, sí señor, acabas de... Esa é unha resposta moi boa. Tua muller Ángela, que levade moitos anos xuntos. Sí, como 30 anos aproximadamente, sí. E a pesar deso, moi ben. Decía Woody Allen, a principal causa do divorcio é o matrimonio. Exacto. Quita o de a pesar de eso. Moi ben. No caso de miña muller non hai ningún a pesar de eso. Pico Ángela. Ti sabes que hai unha canción dedicada a ti. Sí. O público, ao mellor non sabe. Eu... Non estuvo nunca na lista dos 40 principales. Pero é chula a canción, É chula, sí.
A ti non che gusta a canción? A min gustaba muchísimo. A mí en serio que me gusta, sí. Os da Ría, que son uns fenómenos, os da Ría dedicaron hai anos xa ou non? Non hai moito. Sí, Sí, xa. 6 anos ou 7, sí. Dedicaron unha canción a Fernando Ónega. Para min é unha auténtica obra de arte, de verdade, me encanta a canción. Vamos a escoitar a canción que lle dedican os da Ría a Fernando Ónega. Sempre gostei moito dos xornalistas da provincia de Lugo, que falan así ca boca pechada, pero logo saben de tudo. Pero de entre todos eles, para min o máis enlleiro é o do Concello de Pol, especialmente trangalleiro. E por iso eu vos pido en compañaime neste canto en dedicado a un xornalista que é un auténtico encanto. Cantai comigo con moito amor o home que fai os anuncios do Banco Pastor, Fernando.